A primeira das citas será este sábado cando se disputará o Campeonato Galego Infantil Feminino entre 4 equipos: o Real Saboiro, o Club Voleibol Ribeira Sacra, o Calasancias Coruña e o Corbis G Seguros de Monforte. O domingo tocará a quenda aos equipos masculinos, onde ademais do club local competirán o MB de Lugo, o Calasancias da Coruña e o Santa María del Mar. Aínda que neste último pase o Campeonato Nacional xa está asegurado, dado o maior número de prazas para os equipos galegos, tanto na categoría feminina como na cadete masculina que se disputa o sábado 28, tan só se clasificarán os dous primeiros. Se adjudican las fases finales de los campeonatos gallegos, ¿no? Donde participan los 4 primeros y de ahí sale el campeón y subcampeón que luego tiene opciones para ir a los campeonatos de España a representar al club. Esperemos que este año podamos hacerlo en varias categorías, tanto masculino y femenino. El infantil masculino ya lo tenemos otorgado, así que participaremos en el Campeonato de España sí o sí. Todos os partidos terán lugar no pabillón da Cachada nos mesmos horarios. As semifinais pola mañá ás 10 e ás 12. O encontro entre o terceiro e o cuarto ás 5 e a final a partir das 7. O Concello de Boiro destacou a aposta da Administración por este deporte con achegas ao club local que superan os 30.000 euros. A misión máis importante e o cometido máis importante que pode ter un clube e unha federación é desenvolver deportes e mirar na procura de que os rapaces teñan pois unha saída no deporte e tamén unha vida sana e saudable. Esa é a mellor labor que podemos facer dende de aquí. E para iso hai dúas vertientes, unha apoiar aos clubes e outra posibilitar que accedan campeonatos aquí en Galicia. O gran traballo que está facendo o club local, que non só está en élite dando todo e pelexando todos os anos por intentar subir a Superliga 1, senón que ademais en categorías de base están facendo un enorme traballo con unha morea de rapaces e rapazas nas escolas. Reflexo do cal foi, pois, por exemplo, agora a participación nos campeonatos de España de seleccións que vimos de disputar a semana pasada en Valladolid, donde a representación de Boiro era moi numerosa e tuvo participantes nas 4 seleccións e entre elas a medalla de bronce que obtivemos no infantil feminino. Compre lembrar que os equipos clasificados participarán no Campeonato Nacional, que se desenvolverá nos 4 municipios de Arousa Norte a principios de maio.